todas e a todos máis unha vez. Há un tempo que non entraba por aquí para falar de cousas. Os últimos vídeos estaban relacionados co Brasil e na verdade que cheguei con bastantes libros que aínda non tiven tempo de ler. Algún deles xa o tiña lido, Don Casmurro, mas era unha versión en PDF que tiña baixado de internet. Agora teño por fin unha edición en papel, gosto máis delas porque consigo ler con máis vagar e parar, ir marcando como eu gosto. En fin, non vou facer máis demorado este vídeo do necesario, que xa vai ser posiblemente longo porque teño moito para contar da última vez que subí un vídeo, que foi quase un mes. Primeiro, este libro do cual non falei absolutamente nada, Mover os marcos, a desorganización do territorio galego, do Borja Neira. Este foi o libro que estive a ler e a reler porque coordenei o proxecto e é un libro que achei necesario, por iso o esforzo tamén foi importante. E este libro pois fala fundamentalmente da creación, da división das diversas comarcas, as comunidades en que se divide a Galiza, as parroquias, as vilas, as comarcas, todas estas divisións, explicar por que existen desta forma, de onde veñen, para onde van, por que mudaran, o que foi que os fixo mudar, toda esta información interesante e en que todos estamos aquí, porque esta é a Galiza toda, con moitos mapas ben detallados. Foi un traballo mesmo de edición moitas veces, porque moitos mapas pois non estaban o ben que deberían na net, algúns editados polo propio autor, há un por aí que tamén editei eu, en fin, moitísimo traballo que espero que estexa a dar os seus frutos e que estexa a desfrutar todo o mundo que está a comprar este libro. Ten moita información necesaria para comprender a situación actual da división comarcal e pois tamén fala de todos os problemas que há de duplicación de cargos, co consecuente ou subsecuente ia dicer perda de diñeiro, porque se estamos pagando varias persoas por facer o mesmo, é unha perda de diñeiro absoluta e total. En fin, sen máis demoras, acho un libro interesante e necesario para cualquier galego que teña mínimo de interese na súa terra e por que é que ten esas divisións e o que podemos facer para mellorar isto. Aínda que a proposta definitiva de reorganización territorial viría posiblemente nun seguinte volume que ainda estamos por ver e que xa estamos comezando a preparar a súa organización e como vai funcionar. En fin, por un lado temos iso, mover os marcos. Aproveitando que estamos por aquí, mencionar tamén, para que non o tiver, este libro, un libro completo cunha cualidade impresionante, non? Océano e Travesía polo mar das Antelas. Aquí tendes mesmo un disco coa música e toda unha literatura que hai por aquí detrás tamén, como digo, impresionante, unha cualidade impresionante este libro, por iso demorou imenso en sair. Para os que xa o tiñamos pago hai tempo, meu Deus, por fin está aquí o libro, porque tiñamos pagado xa o asunto. Isto é importante, xa por fin telo nas maus. Ben, depois, para continuarmos con todo isto, sen máis demoras, estou agora mesmo con Asínase unha norma, pequena historia da corrida lingüística na Galiza entre 1970 e 1983. Estou na metade aproximadamente, mas xa dá para ver que há un enorme traballo detrás deste libro. Anotade aí Xosé Joan Rodríguez, conhecido como Xota, non é? Un libro interesante que nos explica de onde é que ven a norma que obrigan a utilizar do galego actualmente, non? De onde é que ven iso, de que é que deriva iso e o porqué de todo isto. Unha contextualización impresionante, a cuantidade de dados que há neste libro,
pero o grosso que é impresionante. Eu teño de lelo devagar mesmo porque há tanta información que se continuo lendo, estou a perder moito. Entón, vou lendo devagar o libro que vale a pena cualquier persoa que quiser saber sobre a norma actual do galego e a que non está oficializada, mas que tamén é outra norma do galego e máis útil aínda do que esta outra, porque nos permite unha comunicación mellor entre todos os países que falan a nosa lingua. Por iso é ridículo que exista o isolacionismo para nos separar do resto de persoas que utilizan a nosa lingua e acabar con ela. Entón, importante, saber onde ven todo, coñecer a historia. Aquí tendes este libro, contextualización moito boa. Ainda non acabei o libro e digamos que entrei na parte boa a pouco, aquí pola metade. Entón, libro recomendado. Avanzamos. Mais un libro, este viu do Brasil. You Carry, aquí temos, de Adrien Sabassoni, un libro de poemas para variar un pouco, xa que os outros son, un é musical, os outros dos son ensaios, en fin. Este libro, gostei moito deste libro, porque ao final é un libro que representa a propia persoa e que é do Brasil, mas que podería ser da Galiza. A paisaxe muda, mas há cousas que non mudan. E é que, primeiro, que somos humanos. Este libro está a falar dunha humanidade. A persoa que se olla, os humanos, somos como a propia natureza. Como a natureza que nos rodea, como os árbores, como a terra, somos como todo iso. Entón, mesmo hai un poema aquí do que gostei especialmente, do cual gostei moito mesmo, e vamos ver se o acho por aquí, se non estiver, aquí está, un poema que se intitula Biografía, e diz do seguinte modo: sou filla do cerrado, por iso teño os pés raxados, os brazos tortos, a pele grosa, a alma en chamas, os sueños inxenuos, o ollar pleno do horizonte. Sou filla do cerrado, seime isolar nos campos, igual o lobo guará, fuxo da maldade dos homes. O cerrado me pariu, torta e tonta na vida, o sol intenso no peito, a agua subterránea dentro da dor e da terra, xorrando bicas nos ollos. Por iso, non sei a malicia dos que queren ser expertos, nen a falsidade dos que queren ser superiores, pisando nas ervas máxicas que curan, principalmente, a falta de cuidado e sentimento. Sou filla do cerrado, custo entender este mundo, en que un corazón vale menos que a sombra, en que as raíces son cortadas e que todo o seu é esmagado polos muros do medo e da contención do desexo. Continuo, como unha seriema querendo asas, unha coruxa que se esconde da noite, unha raposa casada que xora, unha jaguatirica asustada que non sabe a súa real beleza. O cerrado en min escorre flores e lágrimas, mato e capín, lúa e sapos, pagalumes e sasís, enquanto eu neste mundo, da guarita para cá, sou paria. Pois é un libro absolutamente natural, iría dizer mesmo. A natureza está en todo o libro, constantemente. E como aquí na Galiza tamén últimamente estamos lutando contra a exploración dos eólicos e das industrias eléctricas, este libro lembra un pouco esa necesidade de voltar ás raíces, de voltar á natureza. E o que está conseguindo aquí a poeta é transmitirnos ese mesmo lugar. Está colocando a persoa na natureza, o leitor está con ela na natureza, ela descrébese e descreve a natureza, a mímese entre a persoa e a planta, a árbore. E tamén a questón dos latifundios, tamén, que tamén é algo que aconteceu aquí na Galiza, non? A unión de todo ese minifundio típico galego, transformación coa xestón agraria,
e a unión de todos eses terrenos que estaban en pequeniñas leiras, pasan a ser terrenos máis grandes, aínda que nada comparado, obviamente, co que a Galiza para fora, por Castela, por aí, para frente, iso é totalmente distinto. Mas este libro há unha parte que protesta contra iso, non como persoas teñen grandes digamos territorios, non grandes terrenos en que cultivar, e há persoas que non teñen absolutamente nada, non? As persoas que traballan neses terrenos que non lles pertencen, que aquí poderíamos mesmo pensar nesa época medieval feudalista galega, en que há o señor ou o grande fidalgo, non, que ten as súas propiedades, e os que non teñen nada, pois os criados, os serventes traballan para ele. En fin, é un libro, como digo, que nos fala diso, que nos fala desa especie de escravidón que ainda está hoxe funcionando, das facendas, dos campos, dos ríos. Río Yuqueri, o meu río Yuqueri, meu río menino, quantas historias guarda en seu leito. Río dos vales, río sereno, río vivo, súa placidez dorme en meu peito. Cando eu moraba en súas beiras, acollíame da solidón dos camiños, abrigábanos da fome e da tristeza, esfriaba a casa e trasía os espíritus. Meu compañeiro de todos os trillos, en teu leito corría o amplo abandono. A escola íamos xuntos, leves insones, que sindían os segredos máis líricos. Humilde o meu río menino, sopra sereno nos vales e orballa tantos destinos. Vida en abundancia, agua en néboa, para persoas que nunca te contemplan, e desagua perenne no retorno a casa. Atmosfera bordada de medo e poesía. O seu leito me refletía leve e errante polas estradas e pelos trillos tan inteiros. Trouxe o doutor para cá, eliquise o lugar, polo seu leito xeneroso e piscoso, tan abençoado como as maus de Xesús, ofertando sustento no alto dos morros, e tú, no vale dos vagalumes. Oh, meu río Yuqueri, meu río menino, en que meninos se bañaban nus. Volta a ser aquele río límpido de lambares, tilapias, traíras, bagres, cágados e tucunarés. Lembrar deste río e lembrar do meu avó, que adoraba dormir en súas ribanceiras, con súa lata de aluminio chea de isca, miñocas, siriris de asas puxadas e súa vara de pescar de bambú. Sinto que seu espírito está lá, agora paseando polos seus entornos como unha néboa profunda e un eco solene de súas matas. Oxe, meu río Yuqueri, é só un filete de agua que tenta verter seu sangue por entre a ribanceira que o soterrou. Oxe, é máis pedra do que agua, entullos, terra e construción. Como poden ter arrancado de ti súas marxes largas, o seu sereno. Tu és agua pura, corrente e vida. Volta, Yuqueri, a ser un río menino, para crianzas, vellos e poetas, que non esquecen as súas correntezas, ornadas pola flor do seu nome e pola neblina que encanta e reza. Pois, en fin, é un libro que nos conecta a todos como seres humanos, como seres parte desta natureza. Esquecer un pouco as idades, esquecer os inventos, os telemóveis, as máquinas, e lembrar as cousas máis simples, os ríos, ese lugar en que as crianzas estaban a brincar. En fin, podería ser igual na Galiza. Mesmo poderíamos lembrar lugares que antes non eran ríos contaminados ou rías contaminadas por fábricas, as quais renovan os contratos políticos e que evaden cualquier tipo de denuncia porque o poder e a xustiza están completamente corruptos. En fin, este libro é un canto por a natureza, un canto contra a destrución,
un canto para nos reinserir nese mundo que pertencemos. E, por tanto, é un libro que recomendo para quen estiver no Brasil e mesmo se tiveres diñeiro e quiseres contribuir con esta causa, ao final, que é unha causa, a causa poética da recuperación da natureza, pois é só contactar con Adrián a través do Facebook e é iso aí. Para finalizar, dicer que está xeo de deseños da súa filla, por tanto, non é só para desfrutar coas palabras, senón tamén coas imaxes. En fin, non vou facer moito máis demorado este vídeo, somente comentar máis unha cousa que está na actualidade e que non quero atrasar para o próximo mes ou cando for que eu tiver tempo para continuar falando destas cousas. A questón do galego no Parlamento Europeo é algo de que se está a falar constantemente e están os nacionalistas galegos pedindo que a lingua galega sexa oficializada lá. E iso é absolutamente estúpido, porque a lingua galega xa está completamente oficializada, acho que desde a década de 90. Os galegos sempre puderan falar ali tranquilamente porque há unha variedade lingüística do galego a cual chaman portugués e os portugueses comprenden o galego e comprenden o que eu estou a comentar e o estou a dizer agora mesmo. E os portugueses podían comprender perfeitamente cando falaban os galegos lá nesa institución e non tiñen problema ningún. Entón non comprendo por que os nacionalistas galegos deste neonacionalismo tan ridículo, un nacionalismo que toma como referente o España e o pensamento español. É un nacionalismo que xa non é dono de sí, senón que é como un apéndice das ideas e dos pensamentos españois. Non son capaces de pensar por sí. E non ven as posibilidades que ten porque están sempre pensando do ponto de vista dentro dese cuadro español. E entón, para min é absolutamente ridículo e estúpido que nestas alturas continuemos igual e non sexamos capaces de superar as cousas e de pensar fora da caixa. Infelizmente, nós só podemos observar prácticamente o que podemos facer e eu, pois, tentar rir en casa por non chorar, porque é sempre o ridículo e o ridículo. Os españois non queren que se falen as linguas que non sexan o castellano no Parlamento español, non? E no europeo, en que si se pode falar galego sen problema, porque a súa variedade, o portugués, é permitida, entón aí queren ter o título de galeguísimos e de ter a súa norma isolacionista, separatismo do nacionalismo lingüístico que lle chamaba Carballo Calero, porque non lles é suficiente ter a mesma norma do que o portugués, que ao final son variantes da mesma lingua, o cual xa está na romanística e así estudou Carballo Calero na época, igual que outros estudantes. Quer dizer, é algo recoñecido e coñecido que galego e portugués son variedades da mesma lingua e os dous derivan do que chamaban o galego portugués ou o galego antigo, medieval. Por tanto, é unha estupidez estar tentando criar caixiñas para colocar e separar e continuar separando indefinidamente, non? E xa para acabar este vídeo vou buscar unhas palabras que dicía un escritor, se non lembro mal, africano, e as quais me lembraran un bocado esta situación de que estamos a falar. E o comentario dele era sobre un artigo que foi publicado nunha plataforma digital e que, aínda que a intención dele non era falar disto, eu vexo o caso galego reflectido nas palabras dele, en súas palabras. Entón, aquí fala a respecto deste artigo e comenta isto. Excelente reflexión de Calaf e Palanga.
con quen tivo oportunidade de conviver há 2 anos en Flipelú, en Salvador. Estou perfeitamente de acordo con súas premonições acerca da lingua portuguesa, que se renova e oxixena en ritmo acelerado a séculos, xa grazas ás misturas coas linguas africanas. Todas as linguas que non se mesclan coas de outros povos quédanse estagnadas ou paradas no tempo. O Brasil e as Áfricas falantes da lingua que teve orixen en Portugal son un verdadeiro caldeirón de riqueza fonética e sintáctica. Ese é un proceso irreversible, viva a mistura. E o que ten isto a ver co galego? O galego está completamente isolado e está a ser aniquilado e destruído. Por qué? Porque isto mesmo, porque non há renovación, porque o único que se toma como referente, tanto galegos como os señores académicos que teñen a responsabilidade enorme como institución que debe defender a lingua, non? Se dedican realmente a fusionar o galego co castellano, colocando todo tipo de palabras castellanas, eliminando as que coinciden co resto de variedades do galego, etc. etc. Un traballo de carnificina absoluta, ridículo. E aquí falaba este escritor Salgados, non consigo ler ben o nome, mas en fin, clarísimamente está a dicer que a lingua portuguesa neses países mistúrase con todas esas variantes, con todas esas linguas que há e renova a lingua. A lingua sofre modificacións e renóvase. E no Brasil acontece o mesmo. E en Portugal, igual, en Portugal máis do mesmo. Influencias do inglés, influencias do francés, influencias moitísimas. Mas quais ten o galego, a variante portuguesa da Galiza? Non ten influencia ninguna. Isolados, sen comunicación con Portugal, con unhas institucións e uns contactos sociais que nos levan a perder absolutamente todo. E nestes poucos contactos sociais en que se podería recuperar algo de lingua, os portugueses e os brasileiros veñen e falan castellano aquí. Entón, qual o resultado? Se o estranxeiro ven falando en castellano en vez de falar a súa lingua, os de aquí non teñen costume de ouvir eses sotaques, por tanto, tamén non poderían comprender ben o que están a dicer. Entón, é unha suma que se elimina todos estes problemas, estas barreiras, elimínanse con contacto. Textos portugueses, media portuguesa, brasileira, africana, todo isto elimina as barreiras da non comprensión. Eliminando estas barreiras, cualquier persoa que vir de fora consegue comunicarse perfectamente cun galego ou cunha galega. E, por tanto, todos eses problemas de mudanza lingüística desaparecerían porque non farían sentido. Ora, isolar, facer que só comprendamos castellano, si ten un resultado final, e ese resultado é a morte da lingua, sen dúbida. Mas deixo aquí isto, e que comente quen quiser, que nos dé a súa opinión. Estou certo, estou errado, o que é que opinan, non sei se existe ese certo ou errado, mas, en fin, deixo por aquí isto, e quen quiser que comente e eu responderei aos comentarios despois. Veña, un abrazo por aí.